Ben, moi boa tarde. Teño o prazer de acompañar hoxe a un antigo compañeiro despois de moitos anos sen vérmonos. Xosé Carlos Morgade é historiador e profesor de instituto. Antes foi mestre en educación primaria, publicou diversos materiais didácticos de carácter etnográfico. Ao longo do tempo tamén fixo varias publicacións divulgativas sobre o monte veciñal en Mancomún e tamén fixo un traballo de investigación histórica sobre as devesas reais en Galicia. Forma parte dunha xeración que dende a Facultade de Xeografía e Historia de la Universidade de Santiago na década dos anos 90 xerou sólidos traballos de investigación sobre a particularidade do Monte Galego. Nomeadamente, Xesús Balboa López, na súa tese de 1990, titulada O Monte Galego, séculos XIX e XX, problemas xurídicos, administrativos e individualización campesiña, ademais tamén de outros investigadores e investigadoras que aportaron importantes análises ao respecto da propiedade da terra na Galicia contemporánea ata o de hoxe. Un estudo de 1992 de Aurora Artiaga e Xesús Balboa expresa que o proceso de individualización da propiedade veciñal en Galicia foi a resposta campesiña fronte ás agresións xurídico-administrativas ao longo do século XIX e XX, pois a marxinación legal, a desamortización, intervencionismo da administración forestal e tamén ante os retos productivos que a agricultura galega enfronta dende finais do século XIX. Dende esta dobre perspectiva, esta análise sostén que a individualización foi o único e paradoxal medio de defensa da propiedade veciñal e ao mesmo tempo posibilitou un novo esforzo intensificador no agrogalego, sobre todo no primeiro tercio do século XX. Antes foi isto da traumática ruptura que supuxo a Guerra Civil e das consecuencias da súa adaptación ao modelo de producción capitalista, do abandono do campo galego, da manda emigración, do avellentamento da poboación rural, da bárbara política forestal, bueno, todos estes aspectos, non? E tendo en conta que o monte en Galicia ocupaba a maior parte do territorio, ao redor dun 75% a principios do século XIX, en actualidade ocupa aínda un 60% do territorio galego. Xa sabemos que o monte proporcionou no sistema agrícola tradicional realmente funcións esenciais que permitían a reproducción da economía campesiña. Pero, bueno, de todos estes aspectos nos falará o invitado, non? E entón partimos, por unha parte, de aportacións de estudos históricos que tentan aclarar toda esta complexidade e, por outra, dunha serie de iniciativas actuais con propostas anovadoras levadas á práctica, tomando aquí e agora como exemplo a experiencia de Carlos Morgade, non? Como promotor do movimento organizativo dos montes veciñais galegos, sendo directivo da Organización Galega de Comunidades de Montes entre 1999 e o ano 2014, director da revista O Común dos Veciños da citada entidade, promotor en 1999 e secretario ata 2016 da Mancomunidade de Montes de Pontevedra, membro da Xunta Reitora da Comunidade de Montes de Mourente desde 1993, que actualmente preside. O obxectivo destas iniciativas é a defensa da propiedade veciñal galega contra os intentos de privatización da Xunta de Galicia, neste caso, e de empresas como ENCE. Pensa que a xestión comunal dos recursos nas variadas formas que aínda perviven en España é a máis xusta e sostible dende as ópticas social e ambiental porque prioriza a atención das necesidades da poboación sobre o beneficio persoal ou corporativo. Pero falta o seu recoñecemento social e o apoio das administracións públicas. Esta postura explica a súa participación como membro da Comisión Xestora e como presidente elexido dende o ano 2015 da Asociación Iniciativa Comunales, que, bueno, Iniciativa para a Defensa e o Recoñecemento das Áreas Conservadas por Comunidades Locais para promover o estudo, defensa e recoñecemento destas áreas en España. E é unha iniciativa formada por comunidades que gobernan comunais, pero tamén están presentes persoas a título individual, universidades, ONGs ou outras entidades co obxectivo da difusión dos seus valores económicos, sociais e ambientais. E, bueno, teñen un talante crítico, non? Tamén.
Así consta na declaración de Valdeavellano de Tera, en Soria, do 2013, onde se xerou este grupo de traballo para garantir a protección e o recoñecemento de dito patrimonio colectivo non alienable, non divisible, nin prescritible, nin embargable, para garantir o respecto ao dereito escrito e consuetudinario das comunidades e o seu pleno recoñecemento legal. A súa plena capacidade xurídica na defensa da xestión dos seus recursos e a participación adecuada dos seus órganos de gobernanza na toma de decisións que afecten a este patrimonio. O seu decálogo defende o recoñecemento do significado dos comunais na nosa historia e cale o seu potencial para enfrontar os desafíos do panorama actual, como o importante patrimonio cultural, ambiental e socioeconómico que representa no Estado español. E damos a benvida a Carlos Morgade e agradecemos a vosa presencia. Bueno, moitas gracias, Paula, polas túas palabras. Agradecemento que quero facer tamén extensivo á Aula Castelao de Filosofía por darme a oportunidade de expoñer aquí a miña visión do monte comunal galego. A verdade é que o programa é un programa moi variado que precisamente nesta sesión se estamos mirando a amplitude do común, comunal, comunitario, que de diversas formas se denomina, porque é unha palabra polisémica e polimórfica, con un fondo sempre común, precisamente, non? Con un fondo dunha xestión colectiva en beneficio da colectividade, non? E, sobre todo, o fío incluso do que se debateu esta mañá, sobre todo, alleo ás administracións do Estado, que é outra das súas características máis definitorias. O título deste relatorio fai referencia a un refrán popular que quere significar o descoido no que moitas veces se deixa o baldío e a indiferencia de algúns veciños polo trato que outros lle dean. Pero esta interpretación non fai xustiza á historia de loita polas terras veciñais en Galicia, polo que preferimos darlle outra interpretación que tamén temos observado en algunhas zonas, que o comunal non é propiedade privada nin pública e que ninguén ten dereito a apropiarse del. Quere significar un fito de resistencia fronte aos aires privatizadores que nos invaden e un recordatorio da imprescritibilidade da que gozan os bens comunais. Fagamos primeiro unha aproximación cualitativa e comencemos polo propio nome e aclaremos de inicio a confusión que algúns teñen entre comunal e veciñal para referirse á realidade comunitaria presente no monte galego. Ainda hoxe hai que facer estas aclaracións, porque para moita xente non está claro. Esta realidade recibe o nome de veciñal en mancomún. Isto é, o monte galego é veciñal e comunal. O primeiro termo referido á titularidade e o segundo referido ao réxime de uso. A expresión popular máis extendida é a de monte comunal para diferenciálo da propiedade particular e reconocerlle o seu carácter aberto. Hoxendía, as comunidades de montes prefiren utilizar a expresión monte veciñal para reafirmar a titularidade dos veciños fronte ás ansias privatizadoras de particulares e administracións públicas. Outra confusión que atinxa unha parte considerable da poboación e a que confunde as titularidades veciñais ou comunitarias coas propiedades públicas. Non son poucas as persoas que usan, percorren e mesmo gozan das terras comunais, das súas paisaxes e dos seus froitos, e pensan que están a atravesar propiedades de algunha das administracións públicas. Pero en Galicia estas administracións non contan con moitas terras. A Administración Xeral do Estado posúe terreos en Galicia, uns como resultado de procesos expropiatorios e outros en boa parte antigas parcelas veciñais que foron cedidas polos poderes locais e que hoxe, as non utilizadas, están a ser vendidas ao mellor ofertante. A Administración Autonómica, dada a súa recente institución, tampouco ten moitos terreos propios e a Administración Local,
debido ao sistema empregado pola implantación do modelo municipal en Galicia, apenas ten terreos que sexan bens de propios. A maioría das parcelas, aínda hoxe incluídas nos inventarios de bens municipais, son en realidade terras veciñais en mancomún ou usurpadas aos veciños e pendentes da súa devolución ás comunidades de montes. En Galicia nunca contou o rei nin o Estado con grandes propiedades. E por iso, cando percorramos os montes por obriga ou lecer, habemos de acordarnos de que en Galicia prácticamente os únicos montes abertos existentes son os veciñais en mancomún. Porén, a Constitución Española de 1978, igual que todas as Constitucións españolas, solamente recoñecen dous tipos de propiedades, as públicas e as privadas. Pero a loita denodada dos labregos na defensa do seu dereito ao aproveitamento duns montes que eran vitais para a súa supervivencia puido abrir unha fenda no ordenamento xurídico de tradición romana e obrigou os poderes liberais españois a recoñecer unhas titularidades de carácter xermánico aínda que fose como propiedades privadas colectivas. Por iso hoxe, xurídicamente falando, por non recoñecer a titularidade comunal ou comunitaria, como fai a Constitución portuguesa, o monte veciñal en mancomún galego é un híbrido constituído por propiedades privadas con características de públicas, pero xestionadas polos seus propios usuarios e con vocación de permanencia. É outra forma de posuir, de carácter xermánico, e os seus titulares son os veciños da parroquia ou lugar en cada tempo. E referímonos a eles como titulares e non como propietarios, pois é unha propiedade imperfecta, fora do mercado das cousas, indivisible, inalienable, inembargable e imprescriptible, ao servizo dos que viven na zona, en contraposición coa propiedade perfecta de tradición romana que ten posibilidade de alleamento. Todas estas características posibilitaron que o monte veciñal en mancomún cumplira unha tripa función económica, social e ecolóxica, todas integradas nun modelo participativo de convivencia e xestión comunitaria. Estas tres funcións actualizadas segue a cumprilas hoxe, non soamente o servicio da súa comunidade, senón tamén o servicio de toda a sociedade. Prodigamos un pequeno repaso pola historia para coñecer as características do que nos chegou. En realidad, a historia do monte veciñal é hoxe ben coñecida polos numerosos traballos sobre historia agraria do Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Compostela, destacando as obras de Xesús Balboa, Lourenzo Fernández Prieto ou Eduardo Rico, entre outros, como ben comentou antes Paula. Por eles sabemos que o monte veciñal estivo históricamente ben incardinado na economía agraria galega. Daquela ocupaba máis da metade do territorio galego e era un proveedor abondoso de recursos económicos, esquilmos para a produción de esterco, pastos para o mantemento do gando, leñas para diversos usos, pedras e penedos para as construccións principais e asetivas do rural e do urbano, mesmo terras de cultivo ocasionais nas etapas de incremento demográfico cando a fama era moita e cumpría habilitar unhas leiras no comunal, as searas, senras ou estivadas, onde cada familia podía sementar unha colleita de cereal a miúdo centeo. Supoñíase un factor de estabilidade social ao constituíren as terras do sin terra, evitando proliferación da última clase social a dos pobres de solemnidade, aos que mesmo se lle cedía pequenas parcelas de 8x6 metros en terreo pedreiro e improductivo á beira dos camiños para que puderan artellar un teito no que acubillarse. Deste xeito, o monte veciñal era o alicerce da agricultura galega, nun país no que o 90% dos habitantes vivían do campo, cunha agricultura arcaica, de superficie moi limitada, lastrada por un atraso que mesmo recoñecían os que vivían das rendas que producía, co sistema foral e o minifundismo como as lousas máis pesadas das que impedían a máis mínima modernización do sistema agrario, o monte comunal era factor imprescindible dunha superproducción agraria por enriba das súas posibilidades técnicas e que suplía as súas carencias con exceso de abono e traballo manual.
O monte vaciñal, así, era un factor imprescindible de viabilidade dun sistema agrícola que, male ao seu atraso, as súas carencias, era o sustento dunha poboación maioritariamente labrega que, a través dunha tépeda rede de extracción dos excedentes, mantiña ben mantidos os fidalgos dos pazos, os monxes dos mosteiros, os cregos das parroquias, a universidade, as principais institucións da nosa terra e unha das maiores densidades de poboación do Reino de España. En resumo, o monte era un dos soportes máis importantes da produción agraria, a principal riqueza de Galicia. Pero isto, que era unha evidencia para calquera veciño da aldea, non foi apreciado pola ciencia española ata hai 50 anos, ata os anos precisamente 50, 60, en que tivo que vir un xeógrafo francés, Abel Bouyer, que pasou entre nós 20 anos realizando a súa tese de Estado para demostrar científicamente esta realidade, que aínda por 1960 a produción dos montes veciñais era imprescindible para sustentar o sistema agrario alicerce da economía galega. Isto tampouco foi recoñecido xa daquela polos primeiros enxeñeros de montes que desde mediados do século XIX ían saindo da súa flamante escola fundada en Villaviciosa de Odón, na Bisbarra de Madrid. Fiéis aos seus mestres alemáns, tidos daquela como científicos na materia mellor preparados de Europa, percorreron Galicia observando como os montes estaban pelados e os consideraron ermos, desaproveitados e medio abandonados. Presentaron informes afirmando que los comunales de Galicia están pouco utilizados, pois solamente son aprovechados para a obtención de rastrojos por los nativos de las aldeas, desoyendo así sus posibilidades productivas de explotación forestal. Porque os enxeñeros de montes consideraban que era un desperdicio o monte que non se dedicaba á produción de madeira, abogando por unha repoboación forestal xeralizada. Decían que o mellor destino dos montes era ocupación con árbores e desprezaban os usos que os veciños realizaban deles. É curioso que incluso esta realidade non foi vista polo propio Castelao, que dixo aquelo de que cando o labrego galego saiba que vale un árbore, deixará de emigrar. Pero non somente estaban en discusión o aproveitamento económico dos montes veciñais, senón tamén a súa titularidade e xa que logo o dereito dos veciños ao seu uso. Mentre no antigo réximen a propiedade non se puxo en cuestión, pois o poder local era exercido por fidalgos e mosteiros que se aproveitaban das súas rendas e coñecían a importancia do monte na produción agraria, o panorama mudou coa implantación desde 1834 do sistema liberal en España. As consecuencias do establecemento dos principios burgueses da Revolución Francesa no Estado español foron moi perxudiciais para o monte veciñal en Galicia. Pois o novo sistema non recoñece a propiedade baseada no dereito xermánico e perante a imposibilidade de identificala como propiedade privada polo uso en común, ascribiuna frecuentemente como propiedade pública cando non a deixou fora do ordenamento xurídico, isto é, sin recoñecemento legal. Hoxe conservamos en Galicia preto de 700.000 hectáreas do monte veciñal, case a cuarta parte do territorio galego. Tres foron os factores determinantes da súa supervivencia. A primeira, e a máis importante, por eso a poño aí con letras máis grandes, a loita continua de nodade sen tregua dos veciños, que sabían que o aproveitamento do monte era condición imprescindible para a súa supervivencia, algo tan básico é que se os montes estaban pelados era porque o toxo era moito máis valioso que as árbores, e tiñan as árbores que necesitaban, doutro xeito. Loitaron con todos os medios dos que dispoñían a mobilización, a denuncia judicial e mesmo a destrucción dos novos cultivos forestais que impuxo despois a administración. A súa reivindicación foi constante ao longo da historia, sempre que consideraron en perigo o seu dereito ao uso e a razón maior da supervivencia de hoxe, pois tamén constituiu o motor dos outros dous factores. O segundo factor é a sensibilidade dos xuíces da Audiencia Provincial da Coruña, da Audiencia Territorial da Coruña, que recibían constantes denuncias das comunidades de veciños en defensa dos seus dereitos, contra os poderes que querían arrebatarlo ou limitarlo, os señoríos feudais,
laicos ou eclesiásticos, e despois o Estado. Inda nunha situación de alegalidade dos montes comunais e sin ter clara a titularidade, os tribunais acabaron recoñecendo o dereito dos veciños ao aproveitamento dos seus montes. E o terceiro, tamén de carácter puntual, pero tamén importante, é, en algúns casos, o apoio dos fidalgos na constitución, por exemplo, dos novos concellos. O triunfo das ideas liberais trouxe a reordenación territorial de España en provincias e a adopción do sistema de concellos como base de organización local do novo Estado. En Galicia, a implantación do sistema non foi doada. O funcionamento dos concellos era unha realidade case descoñecida nesta terra, mentras que a parroquia era a organización local máis asentada e espallada, ademais de ben delimitada. Por iso, os poderes políticos procederon a formar os novos concellos engadindo parroquias ata completar os 1000 veciños, isto é, 1000 familias ou casas abertas. Todos os intentos da adscrición da titularidade dos montes veciñais aos concellos contaron coas protestas dos veciños, en moitas ocasións co apoio dos novos alcaldes, xeralmente fidalgos ou testaferros seus, que vivían das rendas cobradas aos labregos e non lles interesaba desestabilizar o sistema. Por iso apoiaron a reclamación de recoñecemento do dereito dos veciños de cada lugar ou parroquia sobre os seus montes sen intervención municipal. Tamén actuaron do mesmo xeito cando apareceron as ondas desamortizadoras apoiando a tramitación dos expedientes de excepción que evitaron o alleamento dos montes veciñais que quedaban. A última tropelía cometida polo poder establecido foi realizada polo réxime franquista que, por a Lei Hipotecaria de 1946, ascribiu os montes veciñais en mancomún aos concellos, equiparándose aos comunais existentes noutras zonas do Estado. Despois iniciou unha repoboación forestal masiva, excluinte e uniformizadora, de que aínda hoxe estamos pagando as consecuencias. Non sería dei que a finais dos 60, cando diversos factores sociais e económicos aconsellaron a administración franquista iniciar o proceso de devolución que se prolongou na etapa da transición e que aínda non rematou. Pero non nos enganemos. Desde sectores conservadores sempre se considerou que a devolución aos veciños foi un erro político e se dedicaron a dificultar a xestión do monte veciñal, negándose a facer uns deslindes necesarios, impoñéndolle o sistema tributario das empresas e burocratizando a xestión administrativa. A isto responderon as comunidades de montes das zonas costeiras ou de cabeceiras de comarca cunha xestión cada vez máis eficiente. Pero amplas zonas do interior do país, demográficamente deprimidas, atopaban grandes dificultades para facer fronte a unhas regulacións administrativas cada vez máis complexas. E unha vez que cada vez máis parroquias do interior do país van quedando á beira do despoboamento, a Administración galega prepara, hoxe en día, as reformas legais precisas para apoderarse deses montes dos veciños e entregárllelos ás empresas privadas por medio duns contratos curiosamente denominados contratos temporais de xestión pública que poden ter unha duración de 50 anos. E en 50 anos se perde a memoria do comunal. A aparición mediática do monte veciñal, vamos a falar de hoxe. A aparición mediática do monte veciñal resólvese na maioría dos casos con novas de tipo negativo sobre o funcionamento das comunidades de montes ou o estado do propio monte, sobre o que se bota unha ollada cargada de prexuizos. Algúnas comunidades realizan grandes esforzos por mellorar esta imaxe, pero é difícil arredarse destes prexuizos tantas veces publicados que cingue monte veciñal con abandono, incendios, residuos forestais ou maleza. Como o grial redentor de todos estes males, acotío, a Administración anuncia medidas que supostamente van poñer en valor os montes veciñais, pero debería establecer antes que entende por poñer en valor, para quilatar os termos e valorar a incidencia da súa actuación. Tradicionalmente, históricamente,
O monte veciñal cumpriu a función de axudar a cubrir as necesidades económicas da comunidade. A función social viña determinada por o modelo participativo e por o indiviso da súa xestión e a ecolóxica polo modelo perdurable, sustentable, diríamos hoxe, da explotación dos seus recursos, flexible e adaptable a cada situación, resiliente. Desigual nos aproveitamentos como igualitario nas oportunidades, como di o profesor Balboa. Mesmo deixaba sitio para iniciativa privada temporal dentro do consenso da comunidade. Mentre o seu horizonte temporal era moi longo, o seu horizonte espacial non ía máis alá da parroquia. Se hoxe segue cumprindo estas funcións, o monte veciñal está en valor. Cando se reclama que se poña en valor o monte, debe entenderse que se considera desvalorizado, que pode cumprir outras funcións, non para a súa comunidade, senón para o país, nun novo papel que quizáis se atribúe ás comunidades de montes se consultar con elas. Por mor disto, non está de máis que deamos unha moi breve ollada ao valor que hoxe mesmo podemos atribuirlle ao monte veciñal galego. E aquí estemos. No ámbito productivo, globalmente considerado, é o primeiro productor de madeira de España. Ao representar a madeira galega o 40-50% da producción española, e ser o monte veciñal o primeiro productor galego. Supón a maior porcentaxe de monte ben xestionado en Galicia, malia que a superficie forestal en mans particulares supón o doble que a veciñal, e moitas veces nin tan sequera lle fai falta o ben, é a maior porcentaxe de monte xestionado en Galicia. Acapara a maioría dos montes dotados con plan de ordenación aprobado pola Xunta de Galicia. Concentra a maioría das plantacións de frondosas autóctonas realizadas nos últimos 20 anos. Serve de base territorial de centos de pequenas explotacións doutros produtos do monte, como cogomelos, castañas, ervas aromáticas ou medicinais, etc. No ámbito industrial fornece de terreos para a producción enerxética, parques eólicos, encoros ou industrial, canteiras, polígonos industriais. Vamos agora co ámbito social. Ofrece modelos de participación social, sendo unha mostra única da democracia directa ao acaparar a Asamblea Xeral prácticamente todo o poder de decisión e deixando en mans da Xunta Reitora únicamente a xestión económica e administrativa segundo os criterios aprobados por ela. Inviste cada ano millóns de euros, sin cuantificar, millóns de euros, me atrevo a decir, en obra social e pública, complementando os anémicos orzamentos municipais do rural. Nalgúns casos, reparte unha parte dos beneficios monetarizados entre os veciños, axudando a fixar poboación. En zonas do interior especialmente, ese reparto de parcial, normalmente, de fondos da venda de madeira, serve, por exemplo, para que aínda haxa xente naquela zona e non sexa xa a despoboación xa total. No ámbito ecolóxico, absorbe millóns de toneladas de CO2 anuais a maior porcentaxe de Galicia sen recibir ningún tipo de compensación no mercado de emisións. Primeiro fornecedor de auga do país a través de centos de traídas colectivas de auga. Acolle a maioría da superficie dos espacios protegidos, os LIC, a Rede Natura 2000 e outros. Conformador esencial da paisaxe galega, varias repoboacións masivas realizadas con especies foráneas. Pero xa sabemos que cada comunidade é un mundo e que o monte veciñal é fiel imaxe dos veciños que a conforman en cada tempo. Unha parte non pequena das comunidades de montes non funciona ben, atascada desa epidemia que abafa boa parte do país, que algúns chaman crise demográfica e que se enmarca nunha crise xeral do rural galego. Por iso, cómpre artellar propostas que axuden, revitalicen e mesmo resuciten a xestión comunitaria do monte veciñal. Por iso, porque non todo é historia, eu me atrevo a facer unhas propostas concretas de como sacarlle máis proveito para o país, incluso para as propias comunidades, as comunidades de montes. No ámbito xeral, primeiramente,
que xa é vergonzoso a estas alturas, elaboración dun modelo claro, consensuado e sustentable de ordenación territorial que organice os usos das terras. Porque a casa hai que empezar polos cimentos e aínda non os hai. Artillamento do monte veciñal como peza básica dunha política de desenvolvemento rural que considere a fixación da poboación como eixo e como obxectivo final. Integración do monte veciñal como posible fornecedora de base territorial para a implantación de cooperativas e outras iniciativas de economía social que teñan como fin o fomento do emprego local e a promoción das potencialidades de cada comarca. Asesoramento ás comunidades de montes para o cumprimento das súas obrigas administrativas e simplificación das mesmas. Hoxe, unha parte das xuntas rectoras están convertidas en xestorías administrativas para facer todo ese traballo administrativo que lle exixe a administración galega. Derogación das normativas que permiten a expropiación dos terreos veciñais e de todas as que signifiquen alleamento da titularidade das comunidades, mesmo nos casos de declaración de utilidade pública, que deben ser sustituídas por servidumes temporais e contrapartidas concretas para a comunidade, entre elas a prioridade na contratación de persoal local, mesmo cando se trate de emprego público. Solución negociada ao problema das parcelas de monte veciñal apropiado polas administracións públicas que evite o recurso aos tribunais con graves custes sociais e económicos. Elaboración dun sistema impositivo propio cunha tramitación sinxela e que recoñeza as funcións social e económica de monte veciñal. No ámbito forestal, sustitución da actual política forestal por outra que promova e integre as diversas potencialidades do monte a través dos seus produtos e dos seus servizos. O monte non ten que ser só forestal. Apoio e asesoramento da administración ás comunidades de montes para converter o monte veciñal en punta de lanza da política forestal galega, tanto pola dimensión media das parcelas como pola menor exixencia de beneficio inmediato. Sustitución dos convenios e consorcios coa Administración galega pola xestión directa das mesmas nos casos nos que sexa posible e nos demais apoio para a asinatura de contratos con empresas e equipos técnicos locais que asesoren as comunidades de montes e non as suplanten no seu poder de decisión. Apoio e asesoramento da Administración ás comunidades de montes para unificar os procesos de poxa e comercialización da madeira dotándos da maior transparencia ou eficacia. A conclusión é moi fácil. Se o monte veciñal galego é o primeiro produtor de madeira de España, como é posible que haxa esas subastas de madeira con precios manipulados e con grandes corporacións ou grandes empresas determinando e marcando o prezo de compra da madeira? Agropecuaria. Busca de sinerxias entre a explotación gandeira e a forestal con modelos silvopastorais xa estudados. Abolición das normativas legais que impidan ou atranquen o uso integrado agropecuario e forestal do monte. Enerxética. Promoción das reformas legislativas precisas para que o carácter estratégico da producción enerxética non impida que a enerxía sexa tamén un recurso máis do monte e que non prohíba, senón que favoreza, o autoabastecemento e a soberanía das comunidades sobre os seus recursos. No ámbito ambiental, recoñecemento das externalidades producidas polo monte veciñal, producción de oxíxeno, mellora de mananciais, conformación da paisaxe e establecemento de vías de retorno dos seus beneficios. No cultural, inclusión do coñecemento do monte veciñal nos currículos de todos os niveis de ensino obligatorio. Da vergonza hasta pedir isto a estas alturas. A cuarta parte do territorio galego non ten presenza no sistema educativo galego actual. Salientando as súas funcións e servizos e valorando o modelo de funcionamento democrático e participativo das comunidades de montes. Promoción da valoración do uso social do monte, especialmente como monte aberto a toda a sociedade para ser utilizado como recurso turístico, deportivo e recreativo e como portador dun importante legado cultural e histórico. Onte
tuvemos unha boa mostra aquí con Xosé Lois. Estas propostas supoñen, en moitos casos, reformas administrativas ou legislativas que sempre deben recoller e respetar os dereitos das asambleas de comuneiros para decidir sobre os seus terreos, sobre os terreos que aproveitan, sen menoscabo das competencias das distintas administracións en materia de ordenación do territorio. En ningún caso, o cambio de uso ou aproveitamento das terras veciñais debe supoñer o alleamento ou perda da titularidade das comunidades. O aproveitamento privado de parcelas por parte de algúns comuneiros ou entidades privadas debe estar regulado por medio da asinatura de contratos ou convenios temporais xa recollidos na normativa. No caso de cesións a administracións públicas, debe eliminarse a posibilidade de cesión indefinida e establecerse un horizonte temporal ligado á vida útil do equipamento a instalar. Nunca superior aos 50 anos, en composibilidade dunha única prórroga deica un máximo de outros 50 anos e sempre ligado ao funcionamento da instalación. Por todo o anterior, consideramos que realmente a aposta en valor máis importante sería a valorización nos ámbitos político, económico, social, cultural e mesmo mediático dos recursos comunitarios e singularmente no noso país do monte veciñal en Mancomún. Resulta incomprensible a teima da administración galega e converter as comunidades de montes en empresas de produción forestal. O presidente dunha comunidade nunca será un xerente, porque é un cargo non remunerado e xa que logo a tempo parcial. Nin a Xunta Reitora será un Consello de Administración, nin a Asamblea de Comuneiros será unha Xunta Xeral de Accionistas. Porque a hora de deseñar e aprobar un modelo de xestión, o beneficio económico será criterio preferente en moi poucas ocasións. Pode ser criterio preferente a creación de emprego, porque non debemos obviar que o monte sempre contribuiu á viabilidade económica da casa, pero ese emprego deberá crearse en pequenas empresas, autónomos ou cooperativas nacidas a nivel local, a quen as comunidades de montes poden prestar apoio temporal territorial de precisar en parcelas, de instalacións de dotarse dun viveiro de empresas ou mesmo de apoio financiero para un investimento inicial. Pero sempre ha de ser coa aprobación da Asamblea de Comuneiros e Comuneiras. En este punto é salientable a falta de implicación inequívoca do goberno galego a través de estruturas administrativas como a CADER, o IGAPE ou as asociacións de cooperativas. A principal riqueza é que os veciños son os que deciden como queren usar esas terras e que o uso será consensuado. En boas condicións de funcionamento, os veciños, debidamente asesorados por profesionais ou pola administración, tomarán a decisión máis axeitada en cada caso. Elinor Ostrom, a flamante Premio Nobel de Economía no 2009, estudou e demostrou que os terreos xestionados polas comunidades veciñais, de cumprir unhas certas condicións, son unha alternativa eficaz, mesmo dentro do sistema capitalista, a xestión económica da empresa privada e a supera en xestión social e ambiental. A señora Ostrom decía en 2010 que en lugar de supoñer que uns individuos son incompetentes, malvados ou irracionais e outros son omniscientes, temos que presumir que os individuos teñen capacidades moi similares para razoar e para pensar en estruturas de ambientes e realidades complexas. En lugar de basear a política na presunción de que os individuos están desvalidos, prefiro aprender da experiencia deses individuos na elaboración de acordos. As teorías de Harding, no ano 68, sobre o proceso autodestructivo dos recursos comunais, foron ampliamente desenvolvidas e ilustradas con numerosos casos de xestión ineficaz dos recursos comunitarios. A empresa privada, coa súa especialización e profesionalización, era o mellor modelo de explotación de recursos, pero había de protexerse o seu dereito da acumulación de capital. Male a que hoxe esta teoría convencional sobre os recursos de uso común está moi desprestixiada,
aínda é aceptada por moitos académicos da teoría económica e é usada como fundamento da maioría das políticas públicas. En Galicia, aínda hoxe a titularidade veciñal é desprazada no ámbito político, cunha presenza mínima nas normativas que se elaboran cada ano e casi nunca tratada de xeito diferenciado co monte particular, male a existencia estimada de máis de 150.000 comuneiros, según o estudio do Grupo dos Comuns de 2006, que asisten e participan nas asambleas. A cuarta parte do territorio galego, cunhas características especiais, case nunca recibe atención legislativa específica. E me atrevo a decir que as máis das veces para poñerlle máis trabas. No ámbito económico tamén é infravalorada e ignorada, agás para salientar o seu desaproveitamento, como fixo de Boston Consulting Group, que é un grupo internacional de consultores económicos que ten un equipo en Galicia liderado por Fernando González Lache e que resolveu despois de amplios estudios que o monte comunal está desaproveitado. A rede de produción de enerxía eólica, asentada maioritariamente en terreos veciñais, foi instalada seguindo modelos do neocolonialismo económico e adxudicada a corporacións maioritariamente foráneas. E desto nos pode falar entre uns días Damián Copena, que fixo a súa tese doctoral, sobre o asunto, e pode falar largo e tendido de ese modelo de ti non sabes utilizar ese recurso, eu sei, chamo a corporación de fora, aproveito o recurso e a ti che deixo as migallas. Te contrata o garda para a noite, para vixilar as instalacións. Se iso non é neocolonialismo, pois bueno. Dende os anos 90, os traballos de Linor Ostrom foron tendo cada vez máis repercusión. Despois de moitos anos analizando modelos de xestión comunitaria dos recursos naturais, concluiu que as comunidades poden xestionar eficazmente un recurso, especialmente en condicións de limitación do mesmo e con normas que garantan a sustentabilidade e igualdade. Non é preciso agardar a que unha forza, goberno ou factor externo traian maiores índices de eficiencia. Nin a privatización do recurso a garante. Pola contra, Ostrom demostra, e cito textualmente, a capacidade humana para formar e reformar as situacións nas que os individuos deben tomar decisións e asumir as consecuencias de accións día a día. Isto é resiliencia, que se chama hoxe adaptabilidade e resistencia. O monte veciñal en Mancomún de Galicia é ampliamente valorado fora. Eso sale mal. O monte veciñal en Mancomún é de Galicia ampliamente valorado fora. Comuneiros de Andalucía, a Mancha ou das xuntas veciñais de León teñen as comunidades galegas como exemplo de loita e esforzo para acadar a titularidade das súas terras, esquecendo eles mesmos arreo que eles tamén son cotitulares dos seus recursos comunais, como recordaba no seu informe o procurador del Común de Castilla y León no seu informe, que lle fan consultas. O noso monte veciñal é un exemplo claro dos recursos que a ONU considera unha ICA, áreas conservadas por comunidades locais que deben ser obxeto de políticas especiais de protección, posto que cumple as tres características que as definen: comunidade, gobernanza e conservación, isto é, xestión sustentable. Non é casual que foron dúas comunidades de montes galegas, unha de Covelo e outra de Lousame, as primeiras españolas en acadar a inclusión no Rexistro Internacional de ICAS. Nos últimos anos, a organización e defensa dos recursos comunitarios está máis presente que nunca na opinión pública. A crecente apropiación dos recursos naturais por parte das corporacións privadas e os procesos de privatización dos patrimonios públicos provocou a aparición de numerosas voces en defensa dos bens comuns. Tamén numerosos traballos e publicacións. Hugo Matei, por
por citar un, e seguramente esta mañá xa falaron de algúns máis, por citar un pequeniño, Hugo Mattei, o abeiro da loita contra o proceso de privatización da xestión da auga en Italia, publicou un manifesto no que enuncia que a disyuntiva sobre a titularidade dos recursos dos estados liberais en privatizar, que a titularidade dos recursos non é entre o público e o privado, pola cada vez máis evidente interese dos estados liberais en privatizar os patrimonios públicos en favor das grandes corporacións, senón entre o privado e o comunal ou comunitario. En todo o mundo se enfrentan dous paradigmas: o dominante, fundado na idea darwiniana de que fai da competencia entre individuos ou empresas a esencia da eficacia, e o que se funda nunha idea sustentable comunitaria do mundo, cualitativamente responsable, no que os bens valen polo seu valor de uso e non de cambio. Hoxe os comuns non son soamente os recursos naturais, as terras, as augas ou os pastos, senón tamén recursos de uso urbano, como internet, os espacios públicos urbanos e mesmo servicios públicos como a sanidade ou a educación. En España, a crise económica obrigou a dirixir olladas a outras fontes de recursos distintos dos proporcionados polos poderes públicos e as empresas. Desde o ámbito urbano, reclamouse outro tipo de xestión e propuxéronse modelos de autoxestión que denominaron procomún, sen reparar nos que podía ofrecer un rural en constante decaemento. Pola súa parte, o intento de controlar os recursos comunais municipalizados desde os poderes públicos para despois privatizar a xestión, a chamada Lei de Racionalización e Sostenibilidade das Administraciones Locales, coñecida como a Lei Montoro, provocou a mobilización de centos de xuntas veciñais no norte de España. Neste contexto, nace Iniciativa Comunales, iniciativa para o reconocimiento das áreas conservadas por comunidades locales, como proxecto en Soria en outubro de 2013, e legalmente en Córdoba, en xaneiro de 2015. Aquí o manifesto de Soria, de Valdeaviano de Tera, que despois, se hai tempo, pois podemos ler, porque é moi ilustrativo, que é unha especie de manifesto fundacional de Iniciativa Comunales. Como proxecto en Soria, en outubro de 2013, legalmente en Córdoba, en xaneiro de 2015. Agrupa a medio cento de entidades e persoas que xestionan recursos comunais, desde montes veciñais galegos a montes de socio castelans, pasando por xuntas veciñais leonesas e xestores de pastos, regadíos ou recursos cinexéticos. Tamén varias entidades profesionais, departamentos académicos e asociacións ambientalistas. A nosa vida é aínda moi curta, pero xa foi encargada pola ONU para a elaboración do Protocolo para España da xestión do rexistro de entidades que queiran obter o recoñecemento como ICA. Quero rematar apelando á Constitución Española actualmente vixente, que ora está tan de moda. No seu artigo 33 establece que a propiedade privada debe ter unha función social. Que a propiedade privada debe ter unha función social. Perdón que repita. E os recursos comunais son os que mellor cumpren esa función, polo que reclamamos que as leis os recoñezan e defendan, e que nelas teñan tratamento preferente a actividade para cubrir as necesidades das persoas sobre o lexítimo ánimo de lucro privado. E que se inicie esa reforma pola propia Constitución, polo que nos unimos á reivindicación histórica das comunidades de montes para que a Constitución Española recolla e recoñeza a titularidade comunitaria, como fai a portuguesa e outras do mundo, e se corrixa a situación actual dos comunais disfrazados de públicos ao seren municipalizados, como centos de miles de hectáreas en Castela, ou dos forzados a mudar en diversos tipos de bens privados para sobrevivir, como pasa cos montes veciñais galegos ou os montes de socios castelán. Nada máis, moitas gracias. Gracias.